Mira, o día da boda casamos, o sea, era o 16 de agosto, era un jueves. Casamos, veo o marido a buscarme a casa, que antes non, agora é pa a iglesia, pero antes non viño o novio a casa. Buscarme, os padriños, e marchamos pa a iglesia. Casámonos, salimos, a boda foi na casa, nun pallar que había ali, cubriron as paredes de laurel e todo eso, para que piñeron unhas banderitas polo techo para adornar un pouco a cousa, e foi ali a boda, tampouco éramos moitos, uns 60 personas ou así. Neveras non había, para ter a bebida fresca facía un calor, entonces o que facía mi irmão, o viño para que estuera fresco, collía e deixaba ao pozo. Deixaba un garrafón, cando se acababa un, deixaba outro, e viña fresco. Despois, comíamos ali, bueno, de antes que había uns entremeses, e o asado, os postres e punto pelota. Despois salimos de viaxe de novios, este mes, foi 16 cando nos casamos, marchamos pa Coruña, e viñemos o 18 e o 20, xa nos fomos. E vai a boda. Non tuve nada, que non había viaxe de novios, nin había nada. Nos fomos porque, claro, como ele estaba en Francia, traía algunhas pesetas, e fomos un taxi hasta Coruña, pasamos ali dúas noites. E aí, xa vai, a boda.